Ahí viene. Mira, Iván, bandería normal. Ya está la distribución de esta torre. ¿Qué peinabas? Ah, escucha. Queremos agradecervos a vuestra presencia, pero sobre todo queremos convidarvos a gozar de este espectáculo único. Esta noche vivirán una experiencia que hai uns anos era inimaginable e que é froito do avance tecnolóxico e artístico. Hoxe, mirando ao ceo, descubrirán unha nova dimensión. Cada unha das luces que despegarán son naves non tripuladas coñecidas como drones. Cada dron está programado dentro do conxunto para ofrecerlle unha experiencia innovadora e sorprendente. E todo acompañado dunha banda sonora feita para a ocasión. Unha unión perfecta entre arte e tecnoloxía que tamén é respetuosa co medio ambiente e que seguro que vos sorprenderá. Moitas grazas á organización por deixarnos soñar neste anaco de ceo. Se queres seguirnos nesta viaxe, búscanos na web, baixo o nome de Flop Drone Art. Etiquetas túas publicacións de fotos e vídeos. Dende Flop Drone Art, desexamos que a magia se apodere de ti.
Sube, Martín.